Este mediodía, José Luis Paz poñía no escaparate da súa ortopedia Valdolerez o cartel que explica que a máscara segue a ser obrigatoria no establecemento. Nos centros sanitarios hai que emplear e hai que usar a mascarilla tanto os traballadores, personal sanitario, por suposto, como os pacientes ou clientes. Dende hoxe xa non temos que poñer a máscara para entrar nos locais, pero hai excepcións. É o caso do transporte público e dos centros e establecementos sanitarios. Un epígrafe que non só fai referencia aos hospitais, centros de saúde ou residencias. Como poden ser as ortopedias tamén, xa que atendemos moito persoal, moito paciente que vén directamente desde centros de saúde, tanto como hospitais ou residencias. Claro, nosotros al ser establecimiento sanitario tenemos prioridad por tener este tipo de todavía de mascarillas, tenemos que trabajar con ella tanto los empleados y también ponérsela a los clientes que vienen de la calle. Neste multiópticas da rúa Michelena en Pontevedra, prácticamente toda a clientela tiña claro que o tapabocas segue a ser de uso obrigado. La gente está un poco concienciada, con lo cual no hemos tenido ningún tipo de problema. Alguna persona que se ha despistado, le decimos que sí que tiene la obligación de llevarla y si no se la facilitamos nosotros. As farmacias como estabblecementos sanitarios figuran tamén na listaxe de excepcións, unha decisión que nesta do centro de Vilagarcía comparten. Aunque no fuera obligatorio, nosotros seguiríamos usándola, porque viene mucha gente de riesgo, gente mayor y gente con catarros, toses, estornudos. E que no que todos os profesionais coinciden é en que o mellor é optar pola prudencia. Que estamos en algunos momentos en posiciones muy próximas, tanto para colocar una lentilla como para adaptar una gafa, un ajuste, entonces sí lo vemos apropiado, ¿eh? La gente también lo ve apropiado. De todos que entraron non quitou a mascarilla ni un, de todos o primeiro dixeron, mira, eu non penso quitar a mascarilla de momento, o sea, bastante prudencia e vamos, cabeciña.